Estamos no municipio coruñés de Culleredo. Estamos chegando a Alvedro, que de aí é de onde é un dos homes máis carismáticos da Galicia global. Non se pode falar de pasaporte galego nin de galegos na diáspora sen mencionar a José Manuel Brandariz. E hoxe ímolo coñecer. Imaxinade que sodes a persoa máis feliz deste planeta. E que ademais sodes galego. Se aínda por riba tedes a sorte de que esta, ni máis ni menos, sexa a vosa casa, e que aí tedes o aeroporto da Coruña, apetece coller un voo, non? Pois eu voume aproximar á pista de aterraxe, xa trouxen a maleta por si acaso, porque se hai un avión que me leva a Miami, alí que me vou. E do sol de Alvedro directamente ao sol de Miami ou Miami, como queiran chamar. Imos ver a José Manuel Brandariz en Beverly Hills Entertainment. Aquí tenemos. Hola. Ah, oye, Isabel. Xa non contábamos con encontrarte tan rápido a ti. ¿Cómo estás? Moi ben. ¿Cómo vas? Todo de maravilla. E quen vén sendo José Manuel Brandariz? Se o pasaporte galego fose un documento, o primeiro en solicitalo seguro sería José Manuel Brandariz, máis coñecido como Rixón, en Alvedro, no municipio coruñés de Culleredo. Marchou con 8 anos dos coidados da súa avoa Aurora para reunirse con seus pais en Venezuela. Profesionalmente a súa vida xira en torno ao cine e a Galicia. Así é que a súa actividade principal é a de produtor de cine, pero compaxina coa presidencia da Asociación dos Empresarios e Profesionais Galegos dos Estados Unidos. Por se fora pouco, é o presidente da Peña Galegos Forever de Miami e o seu labor pola prosperidade dos empresarios galegos na diáspora valeulle recibir varios premios, entre eles o da chave da cidade de Miami. En definitiva, é un galego que leva con garbo pertencer a esta terra onde queira que vaia. Onde el está, reina a alegría, e non en van exerce de veciño de pro organizando, si é preciso, as festas patronais do seu pobo. Brandariz é o que se di un auténtico embaixador de Galicia na diáspora. Bueno, pasamos á miña oficina ou que? Perfecto, imos Veña. ver o despacho de José Manuel Brandariz. Veña, vamos. Vaia vistas, non? Antes tiña mellor vista, pero me puxeron este edificio aquí e se me taparon a vista de downtown. Canto tempo levas nestas oficinas? Pois levo moitos anos, eh. Debo levar, mira, me mudei pa aquí e debo levar 20 anos. Este libro que teño aquí, que o teño sempre na oficina, foi cando fixen as festas do pueblo meu, alá en Galicia. Bueno, eso é buenísimo, eso é boísimo, por eso che digo. Os 150 anos da parroquia miña de aí de Almeiras. Almeiras, 150 anos, un solo pobo. Sí. Escoitar falar de palabras como pobo, parroquia ou festa en pleno barrio financieiro de Miami é algo moi común en José Manuel Brandariz. O pasaba moi ben, organizando as festas se pasaba moi ben. Eso implica que ti fas parte da túa vida durante o ano en Almeiras, non? Bueno, eu paso o verano, como moitos. Emigrantes que vamos a Galicia a pasar o verano alá, eu son un deles. Pero o verán cos seus 3 meses, porque Casi, casi. Non? Digo, porque hai xente que ten vacacións 2 semanas, 3 semanas, pero bueno, ti. Eu traballo desde alá. Hoxe en día se pode pero sempre o fixen así, eh? José Manuel conseguiu que Brandalán, a súa casa en Culleredo, fose un punto de encontro durante o verán para moitos profesionais galegos que viven na diáspora. E o feito de ser anfitrión na súa vila fai que se lle iluminen os ollos. Ti fas unha combinación perfecta, penso, entre traballo de oficina e viaxes a festivais, bueno, mira, non? Este é un negocio que hai que viaxar moito. Hai que viaxar moito porque nós vendemos películas, o sea, compramos películas en Hollywood, aparte das que producimos, compramos películas moi grandes de Hollywood e as vendemos en toda Latinoamérica. Generalmente temos que viaxar moito a México, a Argentina, Venezuela, o mismo Colombia, Perú ahora está moi ben. Pero o centro do negocio é México e Brasil. A productora de José Manuel, Beverly Hills Entertainment, acolle a sede de AEGUSA, da cal el é presidente. Por iso, a sala de xuntas está presidida por unha fachendosa bandeira de Galicia. Este é Santiago Apóstol, o tráiler. Vamos ver un pedaciño, porque Claro. Temos a Virgen Scarlett Ortiz. Sí. Estás ti na película Aí estamos, tamén. aí estamos, sí. Estás ti aí en esa película. Sí. Está Ana Obregón tamén, temos, Tamén. non? Ivonne tamén. A Ivonne Reyes tamén a temos Sí. aí en esta película. Realmente, Santiago Apóstol componse das caras máis coñecidas de todas as novelas máis exitosas de toda Latinoamérica están en Santiago Apóstol. Julián Gil, famosísimo. E aquí xa estamos en Galicia. Eso que era en Cambre, donde era? Ese por alá. Por Culleredo. Ese é Culleredo, sí. Ai, que bonito, nas catedrais. As catedrais, sí. Moi bonito, chulísima. Chulísima. Este na Coruña, na Torre de Hércules. Que pasada, que bonito. Juan Apóstol é a segunda, non? É a segunda. É a segunda, sí. É o fillo de Imanol Arias. Este? Sí, John Arias. É o que fai de É o que fai de Jesucristo. Jesucristo, sí. Alá. Alicia Machado. Esta é Jesús de Nazaret. En principio, como sabes, eu iba a facer solamente os apóstoles. Pero a xente de cine, de televisión, de cable, eso me empezó a pedir, oye, pero ¿por qué no hace el Jesús de Nazaret? Digo, pero Jesús hay muchas versiones, pero no hay ninguna latina. La última latina se hizo en el año 69 o 68. Claro. Y entonces al final dije, pues voy a hacer Jesús de Nazaret, venga. Y Julián Gil, que me hizo Santiago, me dice, José Manuel, yo quiero hacer Jesús. Le digo, a ver. Julián, tú no puedes hacer, no ves cómo está. Y bajó 25 kilos, o sea, tú lo ves y está plano, o sea, 25 25 kilos. Ahora te debes ter fame después de ver todo esto, eh. Claro, eu sei que ti comes en sitios moi bons, Sí. así que podemos Bueno, ¿qué tal si vamos pa Dorada? Sí, claro. A Dorada é un sitio de unos gallegos, o cociñeiro e o metre son galegos, e son os dueños do restaurante. Veña, vamos, Veña, vamos para eu o que creo é que para ti a comida galega é a túa kriptonita. Por certo, conoce, te recorda o amigo? Sí, claro, Germán. Ah? Que tal, Germán? Germán Pérez foi o produtor de Nada es para sempre, unha serie xuvenil para Antena 3 que foi gravada en Galicia no ano 2000. José Manuel es una persona muy querida, muy, muy, muy respetada en el medio de la televisión y bueno, ahora estamos en esta aventura de producir películas. Yo siempre he considerado a José Manuel un visionario. José Manuel estaba hablando ya de hacer películas de contexto religioso mucho antes de que empezaran a salir las modas de las cosas Ah, religiosas. sí. Sí, cómo no. Yo sabes que los veranos me suelo irme a Galicia porque a mi hijo le encanta y yo después de haber vivido 2 años en Coruña me enamoré de Galicia. Tendes que volver sempre. Así es, así Moi es. ben, muchísimas grazas, Germán. Gusto Un placer verte. Y que tengas un buen regreso. Moitas grazas. Gracias. Grazas e sorte. Hasta luego. Chao. Boas tardes. Que tal? Boas tardes. Ei, falades galego? Claro, como non, encantada. Como estás? Hola, como están? Que tal? Moi ben. Bienvenidos. Muchas gracias. Bien, presidente. Que maravilla. Oh, de maravilla. Domingo é o metre máis famoso que ten Miami hoxe en día en comida española. Esa de ser galego, é unha profesión. Sí. Pois casi, casi, eh? Casi, eh? No teu No. caso, prácticamente é unha profesión. No caso de Domingo, penso que é un sentimento. Sí, no, as dúas cousas xuntas, no? As dúas cousas xuntas. Chega un momento en que fas vida en outro lado. Sempre che gustaría un día regresar. Eu manteño a casa donde nacín en España, e a teño definitivamente. Penso que non hai un solo galego que na súa mente non este regresar, pero en sí non pode. Claro, É moi porque tarde. O tempo pasou, o tempo te envolveu. Non é que te envolvera a ti, tú sigues sendo o mismo, pero a vida que te envolve non é a misma e a xente que te rodea non é a misma. Inclusive cando chegas, os teus amigos non son os mismos. Son dúas terras un mesmo corazón. Que? O corazón está Sí. dividido, non? Eles comen pulpo, callos e cocido, que eso é importante. Eso é bo. Aí sí que quedar como para ser feliz, toma viño con Brandariz. Esa é a fórmula, domingo, esa é a fórmula. Sabes que estamos pensando agora en facer un centro galego. Vai facelo Brandariz. Non. Vai facelo el vai a ser o que vai facer. No, Vamos no, a no, facer no. un centro galego. Oye, Domingo. Interésanos especialmente esta placa, porque esta seguramente que fai especial ilusión. Esa placa é moi bonita. É moi bonita e ademais chégache ao corazón, que xa estou vendo, Chégache Domingo. ao corazón e chégame con un bo amigo, con Brandariz, que foi o que a trouxo. Estar en Miami, na Dorada, o restaurante favorito de José Manuel Brandariz, e degustar produtos recén chegados de Galicia, como dicirlles que non? Había que facer unha parada técnica. Moitas grazas por recibirnos con tanto calor. Gracias a vos por Grazas. estar aquí con nós. Este é a Dorada. Salud. Bueno, Domingo. Sí. Oye, pues muy agradecido, Isabel. Totalmente. A verdad que pasamos moi ben, comimos espectacular. De maravilla, Bueno, pois, espectacular. Eu pensaba que estaba en Galicia hoxe, aquí comendo. Este es el Ayuntamiento de Miami, la alcaldía. Miami City Hall. Como se chama en galego? Tu destino está a la derecha. Alcaldía de toda a vida. Imos ver ao alcalde de Miami. Este me está grabando. Este me está grabando. Y esta es Isabel, se llama Isabel Blanco. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Encantada. Mucho gusto. Yo soy Rosa, la más sabrosa. Moi ben. Paso polo umbral. Ven, que te voy a Isabel. Mira, a mí me gusta sobar a los hombres, no a las mujeres. Ah, pois, hoxe tocouche comigo. José Manuel, non podes levar nada. No, si non sono. No, menos mal, eh. Hola, ¿cómo está? Presentarte Isabel. Encantada. ¿Cómo estás? Isabel Muy bien, es la artista más famosa que tenemos en Galicia, Isabel Blanco. Bueno. Hizo la serie número 1 de la historia gallega. Yo tengo que retratarme con ella para cuando llegue allá yo os enseño la foto. ¡Claro! ¿Quién es el tipo este que está al lado de Isabel? Pero usted ya estuvo con Brandariz, ¿verdad? Sí, bueno, sí, no. Entonces la gente decía, ¿quién es ese que anda con Brandariz? Pasen, Pois moitas grazas. Vamos pasando. Mira, mira qué bonita esta parte do alcalde aquí. Para bonita a presentación que me fixo José Manuel Brandariz diante do alcalde. Non fun quen de dicirlle nada nese momento. Subiron unhas cores. Moitas grazas, José. Un dos motivos principais polos que eu estou hoxe aquí, por lo que he venido hoy aquí, es porque en origen había unha foto en casa de José Manuel Brandariz donde el alcalde de Miami, vostede, lle estaba conferindo a chave da cidade a José Manuel. Lo que pasa es que Brandariz es un residente de Miami. Brandariz es un empresario importante. Pero esta es una ciudad de inmigrantes. El 60% de los residentes de Miami no nacieron en los Estados Unidos. 60%. Es muy alto. Entonces, ¿cuál es la misión de los inmigrantes? Recordar sus raíces, permitir que sus hijos, que sus nietos sigan con las raíces. Y Brandariz se ha dedicado, con Galegos Forever, a mantener la tradición. Gracias a él han venido muchos negocios de España. De hecho, es como el alcalde de Miami. Yo tengo la posición. Yo tengo la posición, pero él va por ahí y dice que... Dios, Dios. Gracias, toma. No, pero sabes que é importante? Que moita xente non o sabe, que o alcalde ten unhas fillas donde. Estuveron bailando cando eran neniñas, aprenderon a bailar a Santa muiñoeira. Marta de Ortigueira. En Santa Marta de Ortigueira. Eso es otra cosa que tenemos nosotros aquí. Nosotros tenemos uno de las sociedades más antiguas que hay aquí en Miami, de la comunidad de habla hispana, es Santa Marta de Ortigueira. Y É o club máis antigo que hai, que o trouxeron de Cuba, que se chamaba Santa Marta de Ortigueira, de Santa Marta, obviamente. E os cubanos que viñeron de Cuba o trouxeron aquí a Miami e o fundaron aquí. E aquí está, e aquí teñen unha casa que se chama Santa Marta, donde dan clases de baile en eso é a muiñeira. Y hacen y celebran todos los días importantes de Galicia. Tomás vainos contar unha anécdota coa boa amiga súa, Celia Cruz. En 1989, la Marina de Guerra de los Estados Unidos, de US Navy, me pidió que organizara un evento para los civiles y los militares en la base naval de los Estados Unidos en Guantánamo, Cuba. Celia era buena amiga mía, la llamé por teléfono y hubo un silencio en el teléfono hasta que Celia dice: Pedro, Pedro, ven acá. Tomasito nos está invitando a ir a la base de Guantánamo en Cuba. Ella nunca. Pedro era el marido. El marido, Sí. Pedro Knight. Ella nunca había regresado a Cuba. Dejamos que ella fuera la primera en bajarse del avión. Se tiró y besó la tierra. Y hubo un evento extraordinario. Estuvo cantando ininterrumpidamente 3 horas y media. Fue, yo creo, que el momento más feliz que Celia tuvo en muchos años. Tomás Regalado, antes de ser alcalde de Miami, foi un coñecido xornalista e reporteiro para a radio e televisión. A súa profesión levouna a coñecer moitos presidentes dos Estados Unidos, cos que aparecen nas fotos: Carter, Reagan, Bush, Clinton e ata Obama. Sabes cal é a comida preferida? Os callos á galega. Callo, no. Do alcalde de Miami, comida lle encanta favorita. os callos á galega. Callo. Ah, se volve loco. Voulle Se hai un preguntar montón de comida aí por aí, ti ves un montón de comida, hai callos, aí vai o alcalde. Voulle preguntar á súa muller, veña para aquí, veña para aquí. Encantada de coñecela, disculpe. Ningún catarro. No, non se preocupe, por favor. Por favor, acompáñenos aquí. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Ah, Mi gallego favorito. Sí, xa o creo, porque é un embaixador de Galicia fora. O máis importante del penso que é a súa vinculación con Galicia, non? E penso que vós notádelo tamén moito, non? Él hace una película y piensa en Galicia. Él come y piensa en Galicia. Él reúne amigos y piensa en Galicia. Y uno engorda, engorda, engorda. ¿Cuál es la frase que tienes ahora de Miami? Bueno, como no se puede hacer donde nadie es forastero, y de la única manera de traer a Galicia a Miami era haciendo algo parecido, hemos puesto Miami donde nadie es extranjero. Eso. Para emular a frase da Coruña Qué moi ben, bonita, qué non? bonita, qué bonita. Moitas grazas. Ela iba de nena a pasar alí as vacacións. En serio? Cando era A neniña. Galicia? Sí. Todas las señoras en la calle se parecen a mi abuela. Ai, Dios. Y era así una cosa que es un sentimiento muy especial, porque puedes ir a otros lados de España y nadie se va a parecer a tu abuela. Claro. Pero ahí sí. Pero la tuya sí se parecían Todas ahí. chiquitas, más bien gorditas, y la misma cara de mandona, como somos todas las gallegas. Isabel, che vou a contar algo. Un día lle digo a Ana, mira, hai un músico moi importante galego, non sei que, che vou a poñer unha música aquí. E me di, pero si yo se lo conozco. yo, pero que como vas conocer a este home? Pero si este tío, si yo lo conozco, me di, eu conozco esas cancións. E agarro o teléfono e me di, mira, aquí o teño, aquí o teño, aquí teño a música del. Sí, alí somos tiña no amigos. teléfono dela a música de Carlos Qué Aunque maravilla. no conozcas Galicia, oyes la vibración de su música y te remonta no ahora, a vidas pasadas, a recuerdos que a lo mejor no los tenías frescos, pero te empata con esa herencia de guerreros, de sanadores, de mujeres grandes. Y eso se nos ha ido olvidando. Ti sabes a felicidade que pode ser para min como galega que ti teñas pois ese sentimento tamén, non? E que che naza. Para que ti fales así, e tenche que nacer, e iso é unha cousa moi bonita. E grazas a José Manuel, pois puidemos te escoitar, e moitísimas grazas, encantadísima de estar aquí contigo. El honor. E queremos te ver en Galicia, eh? Acuérdate que aquí nadie es extranjero. No, moitísimas grazas por todo. Un gusto. Muchas gracias. Esperamos velo en Galicia. ¿Cómo no? Esperemos que sí, veña. Tomás, gracias por todo, eh. Un abrazo grande e estamos en contacto, ya nos hablamos. E grazas por recibir o noso pasaporte galego aquí en Miami. Sí, aquí los galegos no necesitan visa. Ah, iso é o que nos vale. Aquí, desde a Alcaldía de Miami, é que nervos, porque... Un piquiño desde Miami, a todos. Uns cantos, vale, de todos. Esta é a parte financiera de Miami. Todas estas torres que están aquí, que ves, Sí. pertenecen ao centro comercial. Vese Alvedro desde aquí, eh? Mira Brickell Avenue, mira que bonito se ve de aquí. Uf, en que piso estamos exactamente? No 42, bueno, este é en realidad é o 44. A vista está moi ben. Vaya, hai barandilla, pero eu non me fío. Qué bonito, por favor. Este é privada solamente pa nós, pa este piso de aquí. E temos unha sala de festas tamén solo pa nós. Que raro, unha sala de festas, coñecéndote. Sí, é unha sala de festas que nunca se Non usa, caio. porque eu cando quero facer unha festa se me poñen complicacións e a fago en outro lado ou a fago aquí. Claro, ou senón un Alvedro, que E tamén senón queda moi a Alvedro man. tamén. E aquela illa que se ve alí? Que é unha zona residencial. Sí, se chama Fisher Island. Tes que ir en ferry, vive moita xente alí e hai ferries cada, creo que son 10 ou 15 minutos que van e veñen. Pero ti estás máis cómodo aquí nesta zona financiera, porque ademais tes Claro, todos os eu servizos. vou andando á miña oficina. Vou, Claro. Que me queda andando, me queda 5 minutos, así que non teño problema. Vostede perdoe, pero esto son confidencias que hai que contar. Onde está a luz do clóset? A outra. É a outra, non? A é a outra que está ao lado. Está aquí ao lado. É como na Coruña, igual. Rapaces, que cousa tan rara. Ten todas as camisas iguais. Esta pon Galicia, esta é unha típica del, eh? Esta é unha típica. No, pero vou poñer esta, hoxe Vai me poñer gusta esta. Esta co escudo galego, non? Claro, despois, se sabedes, hoxe paseouse por todo Miami, por a alcaldía, co escudo do Deportivo, como non podía ser de outra maneira. Todo é branco aquí, todo. Isabel Blanco, todo branco aquí. Eu son a única que son de fora. Bueno, pois nada. Esta casa aínda non colguei os cuadros. Tá, vedes que non hai cuadros ningún. Aínda. Aínda non. Esta, mira, Contanos. figúrate, esta cando fixen a primeira comunión, cando inauguraron o aeroporto da Coruña con miña avoa na casa, este é o día da primeira comunión cos amigos meus do pueblo, esta foi a primeira bicicleta que tuve. En esa foto aí que temos en fronte? Aí debía ter eu 3, 4 anos, eh? É na Coruña. Con teu avó, non? Deben ser os xardís de Méndez Núñez ou algo así. Esta habitación das fillas. Manuel e Isabela, vaia habitación que teñen, eh? Que nunca veñen aquí. Non colgas cadros porque os tes xusto nas vistas, non? Eu penso, para que cadros, non? En esta casa un pouco galeguista. Eso que vemos aí ao fondo que é a Torre de Hércules, Mira, non? teño a torre, ca Estatua da Libertad, unha mezcla Están aí as dúas. Sí. Pero tamén teño, figúrate, teño as festas da Armeira da parroquia cando fixemos, se celebramos os 140, teño a revista aí. Sempre, como sempre, sempre Galicia, non? O libro. Que non falte. Que non falte na casa. E teño aquí el Cabaleiro de Almeiras. Home, temos en varias formas, pero esta foi a primeira estatua que se fixo do Cabaleiro de Almeiras dali da miña parroquia. Esta é a chave que che deron de Miami. Sí, esta é a chave que me deu o alcalde, que me nombrou aquí en Miami. Foi o primeiro gallego que lle dieron a chave. Pero esta chave non é pa min, é pa todos os galegos que hai aquí en Miami, en realidad de Estados Unidos. E agora dirixímonos a Bay Point, en Miami, concretamente a unha urbanización na que viven algúns dos artistas máis famosos do planeta. E alí precisamente vive a filla de Brandariz. E ímola coñecer. Bueno, sabes que esta isla es mitad tierra firme, mitad isla. Y aquí, como veis, este río que es un canal de aquí de Miami, parece máis ben a ría do Burgo, non? E aquí viven varios artistas, podemos ver a casa de Guli Chirinos, tamén está a casa de Chabeli, a filla de Julio Iglesias, e tamén Enrique ten esta gran casa que, como vedes, plantou un montón de árboles e ahora xa non se ve a casa. Bueno, vamos aquí a visitar a mi hija, ¿no? Isa, vete, que te van a grabar, que te van a hacer una entrevista. Ah, estás en el colegio todavía. ¿Cómo estás, niña? Bien, acabo de llegar del cole, ¿no? Mira, mira quién está ahí. Hola. Mira, Isabel. Que tal, guapa? Todo ben? Sí. Cando volves a Galicia? En verano. Va todos los veranos, le encanta, además. Claro, Pasa toda la de aí te coñezo. Mira, ti vives nunha casa moi bonita, eh? Gracias. Isto é como un alvedro, sabes? Pero sen pista de aterraxe, non? Pero vamos a ver, se está facendo 22 grados e dis que vai frío, porque cantos Porque aquí grados? no estamos acostumbrados a eso. Non estades afeitos ao frío, non? O frío de 22 grados. Que frío tan insoportable. Estou por meterme na auga, pero claro, como temos que seguir grabando. Es en plan, sitting in a dock of a bay, pois eso. A ver, como repartes ti o ano? Como é o teu ano habitualmente? Porque ti e máis eu coñecémonos dos veráns en Galicia, non? En el verano me gusta estar allá y para vivir me gusta Miami, porque tengo todos mis amigos aquí. A ver, eu coñézote un pouco, non? Entón eu sei que a Isabela non só lle gusta a casa alí, nin só os veráns, tamén che gusta a familia que tes alí e a xente que vos rodea, non? Sí. Que xente é esa? Que xente de Almeiras, que xente de Alvedro? Sí, mis abuelos, mis primos, todos siempre están ahí todo el Las verano. tías, non? Sí. Tamén? Sí. Que opinas sobre ese sentimento que ten teu pai por Galicia? Pues me gusta, me encanta que sea así, porque si no, no hubiera conocido Galicia como lo conozco y no hubiera ido todos los veranos y no hubiéramos a lo mejor tuvido una casa ahí. Me encanta. ¿Qué es lo que más te gusta de Galicia? Por ejemplo, de comida, ¿qué es lo que más te gusta? Uf, de comida, pues los callos. Debe de ser unha cousa familiar. Ou en xeral da xente de Miami que lle encantan os callos. O alcalde de Miami é a Isabela, a filla de Brandariz. E aí xa Bueno, está dito todo. Aquí? Que facedes aquí solos? Home, Eu agora non mesmo. entendo estas cousas de mulleres. Estáballe preguntando que era o máis importante que ela nos contaría de seu pai. E contesta ela, é que son tantas? Claro, aí ves o mimo. Fixeches ben os deberes, eh? Fixeches ben os deberes. Sabemos que eres embaixador de Galicia, sabemos que es un empresario de pro, sabemos que favoreces que os galegos se unan, sabemos que produces películas, sabemos que es o rei da festa, para ser feliz hai que estar con Brandariz. Pero ademais diso, como é como pai? Nos gusta moito facer festas, verdad, Isa? Sí. Nos encanta. Que? Sí. Aquí facemos a romería de Galegos Forever, en esta casa. E nos reunimos entre 300, 350 personas. Os primeiros anos, cada quen traía a súa comida, como nas famosas romerías galegas. Sí, claro. Traíamos a romería e comíamos, cada quen comía de unha comida, da outra, tal. Pero había moita xente que traía, repetía moito a mesma comida. Entonces dixemos, nada, o próximo ano cada quen poñemos cartos, mandamos a preparar comida e ahora preparamos comidas diferentes pa todos e pasamos moi ben. O ano pasado fomos casi, eu creo máis, casi chegamos a 400. Que é lo máis importante que hacemos? Fiestas. No, pero pasamos muchos fines de semana juntos, ¿verdad? Sí. Bueno, todos los que estoy yo en Miami, los pasamos y todos los Y también veranos. todos los, sí, los veranos. Los veranos. Y ella me dice, yo le digo, Isa, es que no puedo pasar este fin de semana contigo, papá. Si total vamos a pasar todo el verano, vamos a estar 3 meses juntos. ¿Cuál es el problema de un fin de semana? ¿Ah? Sabes que pasa, Isabela? Que levo tanto tempo querendo facer este programa que ao final agora chegou o momento. E pasa todo tan depresa. Acabo non preguntando exactamente o que quería, nin me dá tempo a facelo como eu quixera. E contigo só podo estar moi pouquiño tempo. Así que imos disfrutar un pouquiño este momento, como se estivéramos en Alveiro, en Culleredo. E cóntame un pouco, que diríamos de papá? De José Manuel Brandariz papá. Que decimos del? Pues mi papá es alguien que siempre está ahí por mí, que siempre va a estar y que siempre cualquier cosa que necesita siempre va a estar ahí. Es lo que me encanta. Ese é o máis bonito que podías decir del. Bonito. Un saúdo para toda a familia de Almeiras. Bicos desde Miami. Mándolles aí un bico. Chao. E como esta noite teño un evento especial, que mellor que chamar a unha amiga actriz en Miami para deixarme aconsellar. Iba a mirar si tenía alguna llamada tuya. ¿Qué tal? Probamos roupa porque teño un evento e a ver se encontramos algo. Ángela e máis eu. A ver. Chulísimo. Ese é precioso. Eu quero un blanco. Son ideales. Oye, este sería estupendo para la fiesta. No, no sé si a lo mejor es muy oscuro, estás buscando algo más clarito. Sí, estamos intentando fuxir do negro. Es verdad, olvídalo, olvídalo. E chegamos a casa Juancho, a cea de Galegos Forever, e recíbenos na porta o mesmísimo presidente. Buenas noches, ¿cómo están? Señor Granda, Hola. ¿cómo está usted? ¿Qué tal? Me da mucho gusto, José. ¿Cómo Hola. está? Mi amigo José Blanco, que non ten nada que ver con Isabel. No. Son blancos dous, non son primos. Gran amigo meu. Mira, José da Coruña. Un placer. Está casado con unha colombiana. É felizmente aquí, vive felizmente aquí que E pa que máis? E somos moi Un saúdo amigos. pola terriña. Pódese. Alfonso é o chef Hola. de aquí, Que tal, número como un. está? Encantada. O que maneja todo esto é él. É un galego. Hola, que tal? Pero a ver, a que non sabes de onde é. Da ciudad do pulpo. Ah, sí. Carballiño, claro. Sí. Señora. Pero el levas moito tempo aquí, claro, moitos anos. Aquí, sí, como 36. Que é por aquí? Sí, por aquí. Pero mire, cantos galegos sodes aquí traballando? Un montón deles. Son como 20, son como 20. En este restaurante creo que son 80 personas, ¿no? máis ou menos traballando. Este señor presidente es muy famoso aquí en Miami. Sí, Todo el mundo lo queremos mucho. Claro, porque se hace querer mucho. Gracias, linda, gracias. ¿A que sí? Usted es una belleza. Usted tiene que ser Miss España, no Miss Mundo. La Virxen de Guadalupe cando vai por la ribeira. Pues aquí tenemos el cónsul Ah, y enfrente el alcalde. Sí, ten moi gusto. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Boas noites. A nós de pequenos parecíanos que o caldo non nos gustaba, pero agora non hai festa que se precie onde non estea presente no prato, e sobre todo nas festas de Galegos Forever. Aquí nunca falta a carne ao caldeiro, nin o viño da terra e, sobre todo, a rianxeira. Ondiñas veñen e van. A emoción multiplícase por mil para estes descendentes que están a miles de quilómetros da súa casa. As ceas que organiza José Manuel Brandariz reúnen emoción, reúnen negocios. Hai xente á que lle foi moi ben e outros que foron axudados porque botar unha man tamén é de galegos. Ah, por certo, nesta mestura de galegos tamén está o actor que fixo Spaghetti Westerns. Hai aproximadamente unos 1.500 gallegos que ese era o dato que me interesaba. Vostede é o cónsul. Exactamente. Que teñen aquí en Miami. Vostede ten coñecemento de quen é José Manuel Brandariz, verdade? Hai que ser feliz con Brandariz. Xa coñece o lema tamén, eh? E este señor que está aquí es mi padrino. Ah. Y mi papá adoptivo del negocio. Yo empecé a trabajar en Cuba en la 20th Century Fox. Ajá. Y después vine a Nueva York, a la 20th Century. Me fui para la televisión, ahí fue donde conocí A José Manuel. Mi buen amigo. Pero la mamá era de Lugo, del pueblo. Piñeiro. De Piñeiro. Casi al lado de Fidel Castro. Al lado de Fidel Castro. Mira, Isabel, te voy a presentar uno de los grandes gallegos forever. Aunque nació en Madrid, pero sus padres son de Lugo, de una zona de Lugo muy importante, de origen, y él se siente gallego. Yo diría que de Madrid al cielo y del cielo una ventana para ver a Galicia y sus mañanas. Eso quedou moi bonito. Por Galicia! Viva Galicia! Grazas. Bos días. Unha da clave para a felicidade é facer deporte. E por nós que non quede. Moi bos días. Como estamos? Moi ben, e ti? Fantástico, descansaches? Sí, moito, e ti? Que tal? Ben, xa fixen deporte. No. Xa estou pra outra. Correches moito? Sí, 20 minutos non os quita sí, ninguén. Está moi ben Brickell para correr, non? Encántame. We asked two American coffees, no? Do you want orange juice? Yes, please. That's it, thank you. Thanks. A única oportunidade que tiven de falar en inglés ata agora. <laughs> Porque en Miami todo o mundo fala español. Ti aínda non falaches en inglés nada, non? Nada. <laughs> Nada de nada este paso, o meu inglés vai ser como de Celia Cruz, moi pouco good looking. <laughs> Okay, thanks. Lévame moitísima curiosidade saber como ti te organizas para facer o traballo de oficina, os teus negocios todos, para despois poder disfrutar, porque eu creo que tes un plan secreto. Me desperto sobre as 7 da mañá, todos os días, 7:15. Teño despertador para as 7:15, pero polo xeneral me desperto antes. Aí contesto emails, contesto whatsapps, vexo cousas de oficina e chego á oficina sobre as 9, 9:30, 10. Generalmente despois teño algunha comida a mediodía. Eu creo que ti convertiches nun modo de vida compatibilizar ocio e traballo, verdad? Sí, é lo que pasa. Eu creo que Brandaland realmente o creaches para xerar un gran volume de negocio <laughs> nun ambiente confortable e casi caseiro, por así dicilo. Home, Brandalán sempre van todos os amigos meus no verano, vai moita xente de todas partes do mundo que invito. A mí esta forma de vida miña é unha forma tamén de entretenimiento, é un negocio que eu levo. Beverly Hills Entertainment. Sí, entonces, cando vas aos festivales de cine e de televisión, esta é a forma que levamos tamén. O sea, un pouco, hai moitas festas. Pero tes un xeito de ser que realmente ti xeneras sinerxias, non? O eslogan que tes para ser feliz, <laughs> vive con Brandariz ou brinda con Brandariz. Vai cambiando o verbo, pero realmente... Ahora para ser feliz tomo café con Brandariz. Xa está, chin chin. Se nos vai o sol e non vas ver Miami. Vale, vannos Despois levar. a xente que vai pensar que aquí en Miami non hai sol. Claro. Como estás, guapa? Todo ben? Ah, todo moi bien. Gracias. Hola, David, como estás? Estar en Miami e ter a oportunidade de facer unha excursión en yate e por riba con xente da Coruña, non sei como dicirvos. Alá que imos. Ahí está, esto es Miami Beach, y delante están estas islas, son todas de los años 30. Estas se llaman Sunset Islands. Estas de aquí se llaman Venetian Islands, son las islas de Venecia, y son también inyectadas, se fueron montando sobre islotes Y haciéndolas más grandes, y hay pues urbanizaciones, y hay casas y eso, ¿no? Ahora vas a ver. Esto se llama Sunset Harbor, el puerto del atardecer. Ahí donde está ese parking, ¿no? Sí, es esa sí. estructura, es donde empieza Lincoln Road, que es muy famosa, es la calle más turística, es un mall, como un centro comercial exterior que hay, habéis ido, ¿no? Pero pasa sin problemas, no hace falta que te abran el puente. Hay 13 pies, ¿no? Depende del puente, algunos, el puente que está allí al lado de mi casa, lo tengo que pedir que me lo abran, este no hace falta. Problema, Dani. Ese es el muelle, es nuevo, es un muelle de super yachts, de super, ¿cómo se llama eso? Super transatlántico. Sí. De yates. VIP, dijo Robin, o sea que... VIP, ok. Está súper Es para barcos clarísimo. Uh-oh, that's not fair. Aquí es la marina donde vivía Sonny Crockett, que vivía ahí en su barco con un cocodrilo que tenía. ¿Dónde? ¿Dónde? Aquí en esta marina. Ahí, en esta marina que está ahí. ¿Cómo se chama esta zona, Robin, que estamos Ese aquí es el río aproveitando de para Miami. Ajá. Y, esos son los barquitos preciosos de los rich and famous. Sí. Los VIPs. Los VIPs. Los VIPs. ¿Non? Que nos ia decir cando estábamos en Coruña, na cidade vella, que íamos estar aquí no barco en Miami, eh? Mira, en Coruña tú puedes ir a muchos lugares y comer el marisco y todo eso fresco. Para nosotros no hay tanto, entonces tienes que venir aquí al río. Claro. Pero no es nada como ahí. No es como, no es como en Coruña, ¿no? No. El pescado aquí es E dimo unha americana. Sí. Así que... Que che parece o río de Miami, eh? O río de Miami é a cousa máis increíble que vin nos últimos anos. E aí vivo eu, alá arriba, alá. Ai, aí arriba. Claro. Desde aí arriba ves Alvedro polo menos. Claro, Velo claro. todo. É un saludo a xente de alá de Almeida, un saludo de aquí. Que maravilla, que maravilla. Que sorte e que arte tes por poder xuntar os dous mundos, é dicir, disfrutas o suficiente de Galicia e o suficiente de Miami. Sí, a verdad que sí. Eso só o poden facer os ricos ou os que son moi riquiños. Ti en que grupo estás? Os que saben disfrutar, Sí, non? señor, ti sí que sabes Porque hai disfrutar. que saber disfrutar un pouco da vida. Sí. Encima tomando sempre albariño. Desde logo, desde logo. Bueno, Ribeiro tamén o tomo, eh? Saúde. Este que está aquí, o edificio que comprou Amancio Ortega. Cal? Este que ves aí, donde está o restaurante xaponés ese que che dixo. Carais! Non me parece baixo. Non. Por aquí tamén vive Julio Fernández, tamén están... Ah, sí, pois saudámolo, non? Mira, Julio, acabamos de pasar por diante da túa casa. E se ti chegas a saír polo balcón coa bandeira de Galicia, iso xa sería unha maravilla saudarte, Julio. Dixéchesme que estaba Julio Fernández aí, que viñan moitos galegos por aquí. Sí. Moitos viñeron aquí a radicarse como centro de operacións pa moita xente, era Miami, pois viñeron para aquí. E Robin e David son casi familia, sí, non? bueno, non, con casi, de miña casi. Eu lle digo Robin, ya me llama, ven a comer, Branda, ven a comer. Robin, se non fora americana, tiña que ser galega, verdade? Sí. Robin? Ela vai á Plaza de Lugo. Robin, ¿qué te dicen en la Plaza de Lugo? Ahí viene la gringa. Ya llegó el verano porque llegó la yankee, ¿no? La yankee, la yankee. ¿Por qué será, Robin? Qué raro, ¿no? No, es que ela ten un acento moi galego e non se lle nota. Un momentiño. Un momentiño. Un momentiño, Carmiña. Ahora, Robin, cales son os mellores? David, un bico, un bico. En la plaza, donde compro todo, en San Agustín, donde compro todo mi pescado. Y llegué la primera vez, la yankee, así como, ¿qué hago con este? ¿Qué tipo de pescado es? Me dijo, ese es un rape, es un feo, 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 pero delicioso. Entonces, yo, pero Dori, ¿qué hago con esta? Entonces me dijo, mira, llega a casa, lo haces así, así, y si no pasa bien, si parece algo raro, llámame. Me dio su móvil para llamarla y todas las 10:30 por la noche, yo, hey Dori, ayúdame, ayúdame, mi pescado se ve muerto, algo pasó, y no, muy mal, y Dori me salvó. Como vedes, José Manuel é un relacións públicas nato. E non é difícil ver como os amigos que fai por casualidade rematan por ser familia. Mentres eu viaxo a Galicia, José Manuel está chegando a Madrid para recibir a Gran Venera, máxima distinción que outorga a enxebre Orde da Vieira. Para José Manuel Brandariz, todo un honor, que compartirá con nós en canto chegue a Coruña. 500 cofrades en 28 países de cuatro continentes. A don José Manuel Brandariz, de Miami, Florida, United States of America. Otorgándole la gran venera de la orden, que ya la está recibiendo de mano de Carlos de Blas y Enrique Sanguín. A ver. Por ser el mejor referente de Galicia en Miami. Vivir na Coruña, que bonito é andar de parranda e durmir de pé. José Manuel, pero que honra tan grande, non? Que honra tan grande recibir a Gran Venera. Sí, a verdad que sí, é un honor para min. Que maravilla. Entre todos os galegos do mundo que ma diran este ano. Xa levaban varios anos sin dala e este ano ma diron a min. A verdad que ese sentimiento tan forte que hai hacia a túa terra, eso é o importante do premio, non? Absolutamente. Estou entrando no Náutico da Coruña, onde José Manuel quedou agora cuns amigos para comer. Cando viñades aquí ao Náutico tedes que decir esa palabra. Ábrete sésamo, e a porta se abre. Estoy grabando y me están grabando. Mira unha cousa, tes a sorte de ter o clima, o bo clima contratado. Saímos de Miami, clima impecable, E despois sol. van a decir que é mentira esto, eh? Claro. Que se arreglou todo, non? No, pois isto está amañado. No, Ti tes unha conexión especial con arriba, eh? Non me digas, Xa porque me dixeron, xa me dixeron. Sí, non. Debe ser polas películas que estou facendo ahora. Ah, claro. Ah, mira, todo é contactos na vida, non ves? Sí. Chin, chin. Chin, chin. Desde o Náutico da Coruña. Quen me ía dicir a min que te íbamos coñecer a ti, un galego de pro como eres, porque desde logo, mirade, as farolas de azul paraíso, de azul ceo, de azul galego, non? De azul de Galicia. Dime por que é o teu color favorito. Eh? A ver, o mar é a felicidade, o azul é a felicidade. Non pode rezumar máis galeguidade. Mirade, polo amor que lle teñen a Almeiras, teñen aí unha réplica da capilla de San Xulián de Almeiras. Esta escultura que temos aquí foi cando eu cumplín 12 anos. Teño a foto e da foto fixemos escultura. Están todos os amigos meus. Este son eu. E ademais con todos eles tes sempre contacto. Veño, sempre veño, me encantan as festas da parroquia. Das festas se disfruta moito. Claro, hai que dicilo Hai moita todo. alegría. El é un veciño de pro, entón, sempre que puido, intentou non só participar na festa, senón que se había que organizala, encargábase tamén. Hai que dicilo todo. Marchaches de Galicia, de aquí de Alvedro, cando tiñas Tiña 8 anos. Despois da comunión. Despois da comunión, sí. Porque A comunión a fixen en agosto, marchei en septiembre, un 15 de septiembre marchei. E acordaste como se fora hoxe? Home, sí. Porque, como te sentiches ti? Por máis que foras a un país maravilloso como é Venezuela. Buah, eu non quería marchar, eh? Claro. Non había maneira. O pasaporte iba chorando, a foto do pasaporte me fixeron aí o fotógrafo me agarrou aí chorando, me fixo. Me levou miña abuela a Madrid, me recordo de aquí do aeropuerto, me levou. En ese momento, cando estábamos chegando xa, claro, eu iba con miña abuela a Madrid, non tiña problema. Cando chegamos ao aeropuerto que me querían montar no avión, dos guardias civiles me tuveron que montar, non había maneira. Porque no quería ir para Venezuela. Y yo llorando allá por él. Su papá igual. Ai, meu Deus, que pena tan grande. Sí, señor. Pero bueno, ao final xa me recibiron meus pais alá, meu tío, todos amigos de meus pais, pasei moi ben, xa me tiñan unha festa preparada. E como non queremos que o programa acabe aquí, volvemos a Almeiras polas festas en agosto, para terminar por todo o alto. E chegou o gran día de celebrar a festa con José Manuel Brandariz. Estoume dirixindo á súa casa, a Brandalab, que está aí diante, aquí á miña dereita deixo o aeroporto da Coruña. E aquí estamos na casa de José Manuel Brandariz. Caramba, hola. Hola. O papá. Ti es o que abre a porta, pero tamén es quen a pecha, tamén a cerro, tamén. Casa tamén ben guardada. Sí. Non entra nada. Como é o eslogan hoxe, entón? Hoxe, para ser feliz, tes que estar na festa con Brandariz. Moi ben, alá que imos. Bueno, Isabel, te vou a levar á festa do meu pueblo, aquí a parroquia de Almeiras. Sabes que facemos unha festa que dura 4 días. Hoxe é o domingo, donde generalmente todas as familias, como en todo Galicia, invitan todos os familiares á casa a comer, pero primeiro, antes que eso, vamos á sección vermú. Non podes faltar. Claro, eu non podo faltar, pois tantos amigos, é un día que ves toda a xente do pueblo, porque vai aí, é un día moi bonito. Eu creo que é a única cousa que te pon nervioso a ti. De emoción. Pode non, ser, verdad? me emociona moito. Moitísimo. Me emociona moito. Ese é o cabaleiro de Almeiras cando José Manuel Brandariz non está. Se vos fixades... Este home da familia Moscoso, Claro. era un cabaleiro que estaba Hasta logo. Hasta logo, estaba enterrado aquí. Eu creo que foi o fundador deste pueblo. E xa estamos chegando a Brandalab. Alvedro, mira, Alvedro. Estamos chegando a Alvedro, esto é Alvedro. Estamos ves? chegando a Alvedro. E aí temos Brandalán, temos a casiña. En compañía de José Manuel Brandariz, claro, que hoxe é o día da festa na casa de José Manuel Brandariz. Vamos disfrutar. Viñemos. Eu xa vou deixar o coche por aquí. Que Deixa o coche ti diante da túa casa, aparcas donde queres, as cousas como son. Sí, temos a casa chea hoxe. Ajá. Como está? Muy bien. Perdoa que estou aquí xusto abrindo a porta. E yo soy otra. Hola, amor, que nos vimos na festa. Imos cerrar porque... Perdoa, deixeite fora. Que tal? Está José Manuel dentro? Estou aquí abrindo a porta como se fora da casa. Bueno, pois nada, Nada, gústavos como me quedou? É unha broma. Ten que ser José Manuel o que vos diga como lle quedou a casa. Se vos dades de conta, José Manuel meteu todo Almeiras dentro da súa casa, porque en Miami tiña todos os cadros fora da casa, porque os cadros eran as vistas. Sin embargo, aquí ten todo Almeiras timbrando todo o tempo, <laughs> pero todo Almeiras están nos cadros. Fixádevos. Estamos aquí na casa do simbólicamente mellor gaiteiro de Almeiras, que é José Manuel Brandariz, dito de broma, eh? Pero medio en broma, medio en serio. Que tal? Como están? Todo ben, gracias a Dios. Todo ben, verdade? Todo ben. Estou aquí cos pais de José Manuel Brandariz. Non sei se vos fixáchedes que en Miami tiñamos <laughs> o cartel das festas de Almeiras e aquí estaba xusto aí apoiado, que aproveitei para collelo. Agora que el non nos escoita, quería preguntarvos como é José Manuel Brandariz de portas para dentro? Yo creo que bien, hasta el momento no tengo ninguna quejas. Moi ben, moi ben. Que É maravilloso, a verdade é que o meu fillo, eu que sei, non podo dicir nada porque é estupendo. Eu sei dunha pasaxe de cando José Manuel marchou para Venezuela que extrañou sempre moito Almeiras. Como entendedes vos que el extrañe tanto Galicia? Por qué? Pues... Bueno, se fue a los 8 años, entonces, no sé. Nosotros dejamos de... ¿Qué tenía? 3 años, ¿no? 3 años, sí. 3 años. Claro, yo ya lloraba todos los días, miraba a ver si había carta de él todos los días. Entonces me decía, pero el cartero, pero señora, ¿cómo va a llegar todos los días? É moi difícil para unha nai estar tantos anos sen o seu fillo, pero teño entendido, bueno, vostede contoumo, vostede contoume o ano pasado que lle deixou a súa nai un tempo ao neto, Sí. ata que fixo a comunión. E aí... No, en la primera comunión yo lo dejé con mi mamá, con su abuela, para que su abuela disfrutara de la primera comunión. Prefería yo no pasar con él la primera comunión y que lo pasara su abuela. Claro. Porque también lo tuvo hasta los 8 años. Sí, señor. Lo crió. Sí, señor. Entonces, tenía para darle ese, como fuera un regalo. É moi bonito porque, se vos fixades, todos os cadros que hai dentro da casa de José Manuel Brandariz, uns son arte puro, outros son reproduccións da vida de Almeiras, da vida dos veciños de Almeiras. É dicir, o máis normal do mundo aquí dentro de Almeiras, para el, convértese en arte porque el dálle un valor especial, sentimental. El, por máis que viaxa por todo o mundo, está en miles de festivais, el aquí é un máis. El é o máximo, aquí pa el é o máximo. Na mesa de José Manuel Brandariz, que é o que non falta? Comida, bueno, a que hai sempre son callos e carne asada, pero hoxe non vai haber callos. Hoxe vai haber carne asada e un salpicón. Salpicón é unha ensaladilla rusa. Moi ben. E ha de haber outros postres por aí. E hoxe reúnese parte da familia aquí para disfrutar con el disfrutar, claro. as festas de Almeiras, verdade? Gracias. Moi ben, un placer. Bienvenido. Sodes ben bonitiños. Igual. A adolescencia e infancia de José Manuel Brandariz, como a miña, como a de moitos de vós, está en Galicia. E el marchou de aquí para volver sempre que quixo a partir de cando tivo posibilidades. E hoxe reproduciu todas as anécdotas, os recordos máis emotivos da súa infancia en esculturas. Aquí vémolo cos seus compañeiros, un día calquera, como vemos moitas pinturas dentro da súa casa, e hoxe estamos aquí desfrutando con el. El agora mesmo está exercendo de anfitrión, que é o que mellor fai na súa casa aquí en Brandaland. Eu déixovos, que nós tamén imos comer. Chicos, hoy que me están grabando Isabel Blanco aquí, que son las fiestas de Almeiras, quiero brindar por todos ustedes. Saben que para ser feliz hay que estar en la casa de Brandariz.